Falta Sara e falta organización. É un pouco duro agora, non? Que non está ele. Eu nunca cociño, estou empezando a cociñar. Onde has moitas patacas? Botellés que había. Pero non ves que non se colle verdura? Quieta, no venga. Donde estou es primeira. Sáquemo tambor, por favor, que eso xa está comprado, é a flauta. Como está comprado? Depende do precio. No, está comprado. A ruína, hoxe botámosla a casa pola ventana. Dille que veña mamá que estamos quedando nos osos. Que veña mamá, que isto non é comer, As mulleres de 1906 vivían sometidas nunha sociedade patriarcal e machista. Elas ocupábanse do goberno das casas e criaban os fillos, pero ademais colaboraban en tarefas moi duras como o coidado do gando ou o cultivo da horta. Eran mulleres fortes e moitas mesmo traballaban nas minas ou formaban parte das peonaxes que construían estradas. Facían de todo e eran o auténtico motor da familia. Segundo día sen as nais nas casas de 1906. As familias notaron, e moito, a súa ausencia. Os labores domésticos, a cociña, a limpeza ou o muxido das vacas eran labores de Sara e Margarita, e o resto non foron quen de sacalos adiante sen elas. Eu, aunque podera desconectar deles, tanto nesta como na outra, sempre estarías preocupado. O sea, principalmente polos fillos. Aunque sean maiores, dame igual. Desde que os tes hasta que morres, é unha continua preocupación. Unhas veces maior, outras veces menor, pero vamos, que é así. Margarita ten motivos para preocuparse. Os seus fillos están en apuros. Estábamos aquí ceando todos a merluza e tal. Empezou a salir fume E deixo que va a salir fume por aí. E dixo Lorenzo, será normal que sala fume por aí? Non, boa. E sabiñemos, abrimos así, pum. E deixamos isto así aberto e seguía salindo fumo así por aquí todo. E depois unha llama todo por aquí. E de repente, claro, vimos que por aquí empezaba a salir xa llama así. En plan, que se chegamos a ir pa cama temprana e deixar a lareira como a deixamos normalmente, algo así. Pero non estaba, nin había lume aí, solo brasas, flipas, foi increíble, eso que non había nada encendido. E de repente, pois ao final averiguamos que o lume teria que salir de por aquí, desde o medio, ou de aquí, de algunha rendija que hai entre o cemento e o ladrillo, non sei que collóns pasa, pero isto non é imposible que pase, o sea, non podería chegar a pasar isto nunca, sabes? Porque arde, isto é de madeira, isto por aquí atrás tamén, isto arde por aquí, arde isto, arde a cociña mínimo. O mellor, entre que está ardendo a cociña, tal, chegan os bombeiros, pim pam, temos que saltar, xa o temos planeado por se pasa algo, dixeron que iban a... Témonos que tirar pa ali, pa Mulibre. Os Peña tamén teñen os seus propios problemas. A vaca enfermou e todos teñen que botar unha man para coidada. A vaca que di que ten problema de estómago, que non devolve ben para rumiar. E máis me fastidia moito agarrar dela para que lle dalle uns sobres, como se foran sobres de agua, e teños que dar con unha xeringa grande. E hai que agarrala, e como este é dominante do grupo, non se deixa, entón ela que agarrar fuerte, e claro, parece que lle faz daño, pero ten que ser. Me cago en esto, me suelta. Esa, suelta. Así, pois te riro. Aunque non o creas, é polo teu ben, aunque non o creas, que é difícil de entender. Xe, mira, chorou e todo a pouco. Despois do conato de incendio, os González deciden que o mellor será cociñar fora da casa. Isto empeza a parecer un campamento de refuxiados. Isto de que se nos arda a cociña é o que ten. Entón se foi mellor aquí por aquí dentro, que fai máis fresco. Mentres, Carlos ocúpase da súa cociña e fai a comida el só.
non pode contar con Lorenzo nin con Alicia. Non estaba facendo nada, cosa rara, Cosa rara que non estea facendo nada, Sí, un traballador como é. Cosa rara, mira que eres... Ui, que raro traballadora que eres ti. Hasta me extraña, que non estea facendo nada. Sí. Ti non te canso. Quen vai buscar os pementos? Extraña. Un chorreta a lo arguiñano. Y otro chorreta. Todo por fora, non vai zona. Pero saca a pata de aí. Alicia baixa ata o campamento dos González e ofrécelles axuda. Pero... Necesidade da cociña. Temos as nosas Xa, pero empezaron aquí a facer o lume aquí. No, pero isto é nada, para facer yo can. Pero además aquí estamos mellor, que así vai. No aire libre, xa a partir de ahora non sei se utilizaremos moita cociña esa. Ainda non están. Pero temos nola cociña. Bueno, ahora xa está, joder. Unha vez que eu fixo o José xa para quentar as lentejas. Antes, cando quentou as lentejas, non a tiñades, por eso. Vou para a miña casa e vos deixo vos. Bueno. Co vosso camping. Home, Sen as nais, as familias teñen serias dificultades mesmo para preparar a comida. Quizáis agora entendan que Sara e Margarita necesitan desconectar de vez en cando. Desconectar deles. Hombre, sí, non? Sí, por un lado sí, pero... Eu que sei, tampouco vexo a mellor a necesidade moi grande, moi grande. A veces sí que te apetece, pero por unhas horas, non días enteiros. É que, sabes que pasa? Que nos estamos aquí, pero no mismo tempo estamos pensando todo o tempo neles. Claro. Tampouco descansamos. Alicia! Pero chega o momento de que as nais volvan ás casas de 1906. Os Peña e os González prepáranse para darlles un recibimento moi especial. Estamos preparando unha sorpresa e unha coña. Témola arriba, que témola así un pouco revolto. Vou mirar como está. Vamos por ele e traemos e enseñamos chugos, que son tres. para. José prepara unha das súas inevitables cancións. Eu vou tapar. Enrollámola un pouco. E Carlos fai uns esqueletos que representan a familia despois de pasar moita fame. Podo te acompañar eu, se eso, co tambor, un pouco aí. Temos que mirar rápido. Non, porque tapas tú. Vale, pois, no, pero despaciño, pois... Poñeremos o cartel aquí, bueno, os pimentos non, poñemos o cartel aí, non? Que está guapísimo. Cantos nos vos recibimos, benvidos sexades, benvidos sexades. ¡Buah! Sigue, que estás de puta madre. No sé cómo puedes tener tanta inspiración, ¿ves? Dormiches, eso notase, joder. Cuando duermes, ves, así de queres un café. Sara e Margarita xa baixan polo camiño que leva ás casas de 1906. José, ven, joder, que dixo que estuviéramos todos juntos. A ver, agarra a letra aquí diante, non me dices. Claro. Que nos conten as aventuras que fixeron. As desventuras, sabe? Mira, que te... Benvidos sexades, pequenos e grandes, Peña e González. Benvidos sexades, a vosa presenta fainos importantes. Benvidos sexades, unidos e xuntos sairemos adiante. Benvidos sexades, Peña e González. Nova. A ver, vamos a ver pasar Marti. ¿Sí? Emocionei así un pouco e tal. Normal, ainda que sean 3 días, joder, eu que sei, emocionaste igual. Xa está. Pero non poden evitar emocionarme un pouquiño porque, bueno, tiña máis medo do que en realidad fui. Quedei moi sorprendida e moi orgullosa, por suposto. Son así de tonta. Que lle vou facer? Non hai nadie. Non hai nadie, cariño. ¿Dónde estará?
Hicimos todo o que pudemos. Pese a ter alimentos, non podemos cociñalos. Non busca a chave do gas da cociña. Mira! Papi, mira Loreto. Mira Alicia. Prove de nós. Prove de nós. Hola, quedaron esqueletos. ¡Qué guapo! Prove ¿Qué tal de nós. por la ciudad? Bien. Votamos por TV, dice Cativilla. Prove de nós. Mira que buena casa. Hola. Qué guapa. Pensei que me estarán a mí esperando aí dentro. Conocéndose, Home, alégrome de que viñera, porque tampouco é que tuéramos tan agobiados de traballo, pero así vais facendo mellor con máis. Se somos poucos, ainda por encima. Ven con ganas, con forzas para facer... Pero as nais traen unha noticia que non lles vai gustar a todos. Durante a súa estancia na casa rural sucedeu algo que lles teñen que contar. Non sei se contarvos todo ou non, porque... Que salimos... É un masajista. Sí, 1 hora de masaje. 1 hora. Desde a cabeza aos pés. Pero bueno, de todo, o mellor fui a ducha, o baño e o masajista, por suposto. Los tejados. Bueno, pues nos renovadas, nos de Hollywood. José non quedou moi contento coa noticia de que Margarita recibiu as atencións dun masajista. Pero na casa dos Peñas sentou peor, moito peor. Pero eso de mandarlo á habitación do hotel, ele solo salir na habitación do hotel, eso non o vexo como regalo, eso vexo como unha auténtica estupidez. Son claro, eso está, non é máis que para. Se nos queren dar regalos dese tipo, entonces, que porque eu son moi liberal, pero son moi liberal, vamos os 4, perdón, vamos os 2, entendes? Cada un masaje en súa habitación, pois moi ben, vamos, pero eso dir un, outro non, porque eu non se me ocorrería ir a levar a unha rapaza que me dera un masaje a unha habitación do hotel, porque eu eso non o vexo normal. Eu se quero levar un masaje, vou a un centro especializado en, non sei como se chama eso, pero en dar masajes e tal, e dou un masaje, pois bueno, pois dou un masaje en un centro especializado, pero non vou nin a un hotel, nin levo unha chica a un hotel a que me dé un masaje, nin vou a bordeles ou que haxe por aí. Ti sabes que pasou algo na habitación? Pois eu tampouco. Claro, eu confío, sí, pero tamén confía na minha, mas non me deixa. Claro, é que... Como di o refrán? La ocasión hizo a... No. Pero es que está pasando, Sí. No vamos a entrar en polémicas ahora aquí. Pero estás pasando, ¿vale? El ao mellor ten as súas razóns moi respetables, oye, depende como el o vexa, ao mellor non lle gustan certos detalles, polo que me comentou, pois díxome que che parece se despois se sabe, amistades túas din que tal e que aquilo e co outro, eu non teño ese problema, se me entendes, a mí importame un pepino todo eso, pero ao mellor a él sí. Masajes turcos, masaje tailandés, eso suena, pois o que suena, a min, eu ao mellor teño menos cultura, pero me suena o que non é. Claro que eu non teño dúda de que non teño dúda sobre Sara porque conocemos de 23 anos, pero despois a xente é moi fácil de que despois chufle, non? De que pa aquí, pa lá, para outro lado. Levo bastantes anos, levo 23 anos casada con él, xa pasei moitas historias raras e non sei perfectamente como levalo, non. Pero bueno, supoño que respetarán a miña opinión como eu vendo xamóns e respeto aos musulmáns que non o comen. Xa tamén, a mí non me gustou eso, e quero que se me respete, nada máis, punto. Non ten outra cousa, entendes? Non sei, que poderes facer? Nada, me imagino que se lle pasara. O regreso das nais non foi como se esperaba.
A masaxe que recibiron Sara e Margarita na Casa de Turismo Rural non lle sentou nada ben a algúns, sobre todo na familia Peña. Xa comei. Xa está aquí na porta. Despois do enfado, faise un incómodo silencio en 1906. Pero o mal humor non dura moito. Que canción sabo? Pois ninguna. Como compensación por que elas marcharan por aí, sería ben que nós tamén marcháramos por aí un par de días a bañarnos e a dormir nunha cama cómoda. Pero, por que tinha que falar? Gallego? Sí. Porque este programa é para a televisión de Galicia. Entón hai que falar gallego. E se chama Programa de Alicia. Este programa é para a televisión de Galicia. Pero se chama igual o Galicia é parecido o nombre Galicia. Alicia. É pois un nome parecido. Unha vaca é un animal nunhas dimensións que comen ao mellor 50 kilos ao día. Imaginai-vos o que supón pois cumplir eses 50 kilos a base de berzas e millo. Xa está. Cal? Non sei, Lore. Unhas de nenitos, non de maiores. Vale, perdóname. Pero o tema é que como dormimos xusto en riba, pois debe ter simplemente moitos gases ou algo polo estilo, e dá un acheirume que temos que dormir coa ventana aberta. Ui, esta silla para mí que está rota, e de la ter que arreglar. Pois nada, comentarvos que é moi desagradable pois ter ese acheirume, e que nada, que abrimos a ventana e imos tirando así. Apaga o candil, María, chus. Apaga o candil, que ten moita luz. O día seguinte, as nais regresan ao traballo de 1906 e póñense a facer a coada familiar. Martín está no seu último día como xornaleiro de Carlos e realiza o último traballo, recoller cebolas na horta. Depois a xente que a pensar que xa nos dan todo feito. Víctor e José non teñen moi claro cales son as cebolas. Que va? Si, son cebolas, cheiro, fai así e cheiro, mira. Mira, José, mira. Pois esta sacámoslo chove por así. A hora de preparar a comida, Margarita atópase con que os fillos se puxeron algo exixentes. Están fartos de comer sempre o mesmo. Vai mirar os de taule e eu Non vou podes poñendo... facer outra cosa que non sea guiso. Non, Martín, non podo. Ten que ser o guiso con patatas cocidas e algo. Sí. E non pode ser con arroz. É que eu sempre mesmo estou cansado. Bueno, pois fago con arroz, fala. Algo máis? Mandas algo máis? Eu quero caldo, frío. Bueno, pois a ver, dico o caldo, ti tal, xa vou tomando nota. Chega o momento en que Carlos lle ten que dar a paga ao seu xornaleiro. Sacado. Esta semana o lunes traballaches, o martes foi cando renegociamos e non traballaches, depois traballaches todos os días. Serían o 23 pesetas que eran o trato da semana, menos 4 do martes serían 19. Pero, vamos, como vinche que tu poñaches interés, e para que poñas interés e tal, vouche pagar as 23, o 23 igual, vouche pagar completo igual, para que tal. Son 10,
20, 22 e 23. Vale. Bueno, se me queres volver a contratar outra semana, para mí. Hola, saludos a la familia, ¿eh? Vale, igualmente. Venga. Está aí mamá, Marcos. Ma! Martín regresa a casa coa paga e entrega ya a nai. Toma, agora desto, saco aí a pa comida. Moi bien. Vale. Non queres propina? Toma, queda ca propina. Bueno, Vale? vale. Para sair de festa, non? Fin de semana. Cuidado, non pise o can, esta é para ir de festa. É o gran día. Os González e os Peña vanse enfrontar nunha carreira de carrilanas. É o momento de probarse o traballo que lles levou facelas pagou a pena. Será unha carreira cronometrada. Hai que prender o escape aí. Pero baixaré unha vez e vou ir agachado. Corto aire. Corto aire e pasamenta. Vou para lá para as cortas. A ver, Pequena. tengo unos días. Nos esperamos, ¿no? No, vos tenés que ir detrás, no. Vas a llegar lá. Falta el motor en este momento. En estos momentos está colocado en la pista a la segunda carrilana da Pimenteira, conducida por Alicia A de Carcasía de Zambia. Fernando Alonso Penagüiller. A victoria é para a carrilana dos González, que fixo o percorrido en menos tempo. Pero os dous concursantes levaron o mesmo premio, un reloxo de 1906. Este é máis bonito teu, Oi, xa estamos, oi. A ver, logo, vamos botar outra, a ver si perdes, cambiamos. Cuidado, que pasa la carrilana guana. Cando empezamos a baixar por ali, non? Eu máis Víctor fixámoslo en 17 segundos, non? Algo así fora. E despois despois iba a Alicia, empezar a baixar a Alicia e por medio do camiño pararse e empezar a darlle os pés. E máis Víctor quedamos todos acojonados porque decíamos, o darlle os pés se vai chegar antes que a nós. Sempre mola máis ganar, está claro que mola máis quedar de primeiro que de segundo. Os que se recordan son os primeiros, non os segundos. Salironlle preciosas. A mí encantáronme. Funcionan estupendamente, de feito se non la deixan ímola levar para lá. É moi ben, sabía, non sei se me biches, baixei nela e todo, fixen un viasetiño por aí abaixo. Bueno. José casi escarta, cando empujei foi por unhas risas, eso. Pero a mí tremía má terra, moviéseme todo, sei que eu, jajaja, de moito piloto no coche, pero na carrilana, fuis así por lado, casi cae pa culeta, o sea, unhas risas. Pasámoslo de puta madre. Joder, macho, esto non hai que aguantar contigo. Este é igual que a adaptación do 2006 ao 1906, de 0 a 100. Non quedaste na cuneta de milagro. Sabes, a mí fama unha vez e non espero a segunda, sabes? Sacarlos xa sobre todo, entendes? Porque é un falso. Non hai reconciliación, non a vai haber nunca. Ahora para! Vete a quedar ao couso para ali, ó. Vete, non foches polo medio do rei. Carajo, non ves que non foches polo medio. Rompo eu o contrato, pago xe igual, non fai falta que vengas a traballar. Vamos a Traballades como negrinos. Caballo